E o que tamén quedou eliminado foi o Choco, con máis claridade diante doutro filial, o filial do Zaragoza, o Deportivo Aragón. Perdera o Choco por 1-2 no partido de ida, o partido xogado en Redondela, e tamén perdeu por 2-0 no partido de volta. Demostrou, o Deportivo Aragón esa vitola de campeón do seu grupo. Sí, de equipo filial, ainda que o primeiro equipo non esteña vivindo os seus mellores momentos, pero o certo é que o Aragón ten unha tradición e unha tradición histórica importante. A eliminatoria que se comezou a decantar tamén no partido de volta moi cedo, antes do minuto 15 da primeira metade, co gol de Pombo. Tamén fora un dos goleadores no partido de ida, e fíxate que golazo marcou no encontro de volta, ese lanzamento que foi a mesma escadra, o golazo anotado por Pombo. Este resultado non empalla nin moito menos a traxectoria do Choco, brillantísima esta temporada. Xogou por segundo ano a fase de ascenso, conseguiu superar unha eliminatoria, ademais diante dun histórico como Badaxoz, campeón da Copa Deputación. A verdade é que o Choco, nin nos mellores soños, eu creo que agardaba lá polo mes de agosto, setembro, esta temporada. E sobre todo a traxectoria que leva nos últimos anos. Por segundo ano consecutivo métese nunha fase de ascenso. Moito mérito. Moitísimo mérito. Moito mérito. E sobre todo o xeito no que o fixo, xogando ben ao fútbol. Aí estamos a ver, máis oportunidades pro Deportivo Aragón. Non sei se chamar de Zaragoza B ou... Pois pásanos o mesmo que co Fabril. O Deportivo B. O Deportivo B. Históricamente Aragón. Aquí reclamaron penalti os xogadores do Choco por esta caída. Igual aí é onde podía cambiar o sino de eliminatoria. Se chega a marcar un gol o Choco, meterlle un pouco de presión ao Zaragoza B. O Choco tiña que marcar sí ou sí 2 goles para polo menos forzar o tempo suplementario. Outra oportunidade máis nas botas de Óscar Pérez, e ao final acabaría sentenciando o Deportivo Aragón cun tanto de Kilian, o 2-0, un resultado co que xa quedaba pechada esta eliminatoria. No global, Deportivo Aragón 4, Choco 1. Yo creo que nos ha hecho mucho daño el 1-2 de la ida. En el momento de que hacemos gol allí 1-1, los últimos 15 minutos nosotros terminamos mejor. Un error en una transición, una falta que hace gol Pombo, y la eliminatoria viene allá un poco difícil. Y luego hemos jugado aquí nuestras bazas, hemos intentado hacer nuestro partido, creo que por momentos lo hemos conseguido en la primera parte, pero bueno, el Zaragoza ha hecho gol, nosotros no hemos sido capaz, y creo que es justo vencedor, un 11/10. Hemos ganado la Copa Diputación, hemos hecho playoff por segundo año consecutivo y es la mejor temporada en 63.